Non teño esperanzas de que o que hoxe veño facer a Sálvora sirva para algo. Sei que isto non vai cambiar nada. O mundo está enfermo e eu non podo cambialo. Xa hai tempo que o único que cambia é o clima. E todo está mudando a pasos axigantados. Mais ninguén cambia a súa forma de vida e a todos lles é indiferente. Así, non é casualidade que a natureza, a que tanto estábamos esquecendo, tivera que darnos este susto en forma de pandemia. E claro, eu por pensar isto son unha tola, unha exaxerada, e dinme que son demasiado nena para ter tanta carraxe. É por iso que me sinto tan soa, incomprendida, ignorada por unha sociedade inxusta que todo lle dá igual. Son como este lugar, solitario, abandonado, no que ninguén vive xa. Abandonámolo todo, a nosa terra, a nosa cultura, as nosas raíces e todo o noso. Pero que máis dá? A ninguén lle importa. Estou cansa. Cansa de ver como o mundo se afoga mentre a xente cree que o mar está en calma. Estou farta de que ninguén leve o teu mal. E a min xa non me quedan azos nin alento para iso. Non é que este afogada, estou desbordada. E de nada me serve chorar. Isto non calma, pero sobre todo non nos salva. Ninguén pensa como a mí. Cústame creer que estea soa nisto. Soa, como este faro. Polo menos él segue a guiar os barcos. Setembro de 2020, a quen chegue. Eu son Sálvora e envío esta mensaxe dende o faro da illa de Sálvora, coa esperanza de que se espalle. Coa esperanza de guiar a moita xente. O mundo está afogando, como afogaban os pasaxeiros do vapor Santa Isabel a noite de 1921 por culpa da brétema e dun temporal furibundo. Por sorte, as mulleres desta illa non dubidaron en facerse ao mar para auxiliados. Agora, estas botellas fanse co mar para buscar heroínas e heróis que decidan salvar o planeta. Necesitamos persoas valentes como elas que o fagan. Aínda non é tarde, e non é necesario esperar a que o sexa para actuar. O gallá se viralizase esta mensaxe, e sobre todo, as ganas de actuar. Confío en que así sexa, e ti que estás lendo esta mensaxe, non me abandones nisto. Xa é hora de quitarnos a tontería. Seguir o noso propio camiño, pero sendo conscientes da nova realidade que estamos a vivir, e sendo conscientes do mundo que queremos deixar. Non sei se me entendedes, pero non me quero render, porque non todo vale. E agora, dende xa, todos debemos coller o tomón. Sei que algúns de nós temos medo, pero o medo paralízanos e non podemos permitirnos naufragar. Así que a cambiar o mundo, sen medo, atentamente, Sálvora.